Hoxe imos a viaxar a Ximonde, un coto salmoneiro na parroquia de Paradela, moi interesante para ver desde o punto de vista paisaxístico e desde o punto de vista recreativo. Ainda que hai varias maneiras de chegar a Ximonde, nós optamos por ir pola carretera que vai desde a Estrada hasta Santiago e aproximadamente no quilómetro 2 collemos un cruce a dereita na parroquia de Toedo que nos leva hasta Santeles. A viaxe por Santeles é moi bonita porque atravesamos todos eses chans, unha zona moi soleada e que é unha das parroquias principales produtoras de mazá. De feito, toneladas e toneladas de mazá iban para Asturias para facer a sidra. Tamén é moi significativa a produción de pavía. Santeles era moi famoso pola calidade deste produto. Unha vez pasado o campo de fútbol e o campo da festa, chegamos á iglesia de Santeles. Ali collemos un cruce á dereita por unha carretera recén asfaltada que nos leva a outra carretera que une a parroquia de Santeles coa de Paradela. Pouco antes de chegar a Paradela topámonos con un indicador que nos leva ao coto de Ximonde e ali entramos nunha área recreativa na parte da estrada que chaman Área Recreativa de Cubelos e a Ponte de Tirantes, construída no ano 2012, despois de que no ano 2000 unha riada tirara co anterior ponte colgante. Vemos unhas imaxes do momento que se estaba construindo a Ponte Nova. E na outra parte, na parte de Vedra, hai unha estación ictiolóxica onde se extraen os salmóns do río e logo devolvense para facer un estudio da súa evolución. Tamén vemos a escala de peixes que no seu momento foi criticada porque dicían que era demasiado alta e que aí non podían remontar os salmóns. E un pouco máis adiante chegamos á desembocadura do río Liñares, aínda que aquí non se ve con moita claridade porque é unha zona sombría. Extraído do dossier da construción da ponte, vemos que a empresa tamén lle dedicou unha fotografía a Franco con un dos salmóns que pescaban neste coto de Ximonde. Realmente o que facían os ribeireños era acotar con redes uns días antes o espacio onde iba a pescar Franco para que se acumularan ali os salmóns. O paso da comitiva de Franco por diante da miña casa na rúa Leicures era un acontecemento parecido á película de Bienvenido Mr. Marshall. A ruta do salmón está institucionalizada desde o ano 1995, primeiro foi o Club Ciclista Estradense e despois a Peña Ciclista Vaque Estrada. Encargáronse da organización deste evento que reúne todos os anos ao redor de 400 participantes. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre.